Nós estamos aqui com o José Manuel Barbosa, que é o dinamizador de um portal na internet que se designa por Desperta do Teu Sono. E o José tem dinamizado várias iniciativas que pretendem preservar a cultura celta, tanto no norte de Portugal como na Galiza. Neste momento a entrevista é feita em Pitões das Júnias, onde decorre a terceira edição do Magusto Celta, e a primeira pergunta versa mesmo este tema: qual é o objetivo da celebração do Magusto Celta em termos sociais e culturais? Bom, son dúas preguntas nunha, mas eu podría responder con unha única resposta, que dizer, o fundamental é recuperar o que se pudo ter perdido, e non se chegou a perder de todo, mas non só é recuperar o que non está perdido, mas tamén é popularizar novamente a actividade festiva, e que esa actividade festiva sexa introxectada tanto por galegos como portugueses como motivo de unión entre eles e como motivo de festividade, que foi unha festividade desde épocas ancestrais. O Magusto, como comentábamos abaixo, é a época do fin do ano céltico, non? Do fin do ano e de comezo do ano seguinte, é a época da pasaxe da época da luz a época das sombras, non? É a época dos mortos, non? Que en outros ámbitos culturais tamén célticos se deben denominar, pois, Showin, ou mal pronunciado Samaín, que se deben dizer agora Samaín, non sei por qué, traducindo ou lendo a palabra irlandesa e non adoptando a pronuncia. E no mundo anglosaxónico é o famoso Halloween, non? Sobre todo é o Halloween de Estados Unidos, que se levou ali por irlandeses emigrados nos Estados Unidos no século XIX. Non? Entón é todo un mundo noso, que probablemente, segundo os últimos estudos, foi originado no norte e noroeste da Península Ibérica. Aquí foi, segundo os autores como Oppenheimer, como Sykes, como Venoso, como máis autores que hai no panorama cultural actual, que manifestan que o mundo celta nasceu na parte norte e noroeste da Península Ibérica. Entón, dai, correu para outros lugares da Europa, e ese mundo mitolóxico, ese mundo festivo, a festividade non é ni máis ni menos que a celebración da mitoloxía, a celebración da religión. Entón, esa festividade, coallou século após século até chegar ao mundo de hoxe. Entón, temos aquí un Magusto presente. Na Galicia existe, en Asturias existe, en León existe na Cantabria, existe tamén en Portugal, un pouco tal vez máis apagado, mas é questón de que os portugueses tomen consciencia disso e queiran recuperar as súas tradições, que primeiramente os ligan con Galicia, con o resto da antiga Galaesia, non? Mas hai que ter tamén a vontade e a consciencia de quererlo. Do punto de vista cultural é ese, do punto de vista social, evidentemente é esta vinculación que nunca deixamos de ter, mas que no mundo de hoxe, no mundo da globalización, precisamos, porque é un fluir de sangue novo para un lado para outro da raia, que nos permite visualizarnos uns aos outros, recoñecernos uns aos outros, identificarnos uns aos outros e seguirmos sendo nós como fomos desde o começo. Sim, no fundo sempre o mesmo povo, não é? E non deixar de serlo. Exatamente. Falaste aí em termos de mitologia. O Magusto e a sua celebração têm por base uma mitologia que é forte na Galiza, e vemos também em todo o noroeste peninsular, na Galiza, nas Astúrias, na Cantábria, em León, onde se fala de uma mitologia que aparentemente se perdeu no norte de Portugal, como por exemplo, eu lembro-me dos temas do Homem do Saco, do Trasgo, do Sumício. São tudo personagens que nós vemos tanto na Galiza como nas Astúrias, na Cantábria. A única coisa que eu me lembro do lado português é o lobisomem, muitas vezes influenciado talvez pela Igreja Católica, que possivelmente terá, principalmente nas aldeias mais isoladas de Portugal, eliminado esta mitologia. Então, porque é que isto se perdeu aparentemente do lado português e é tão forte do outro lado da raia? Eu acho que non é así exactamente. Eu acho que ten a mesma fortaleza dun lado do que outro,
O que acontece é que na Galiza, polas súas circunstancias de situación dunha cultura acosada e apagada por Madrid e por que é o Reino de España, o que supuso o Reino de España durante tantos séculos, a reacción dos galegos é diferente dos portugueses a respecto disto, non? E qual é? É que desde o século XIX os galegos puxeranse máis a obra de recuperar polo menos intelectualmente estas cousas, non? Houve moitos estudos a respecto da mitoloxía galega, houve moitos estudos a respecto de tantas cousas que na Galiza, pois, a día de hoxe temos coñecimento de grande parte delas. Mesmo existen libros publicados, publicacións, eu coñezo algunha que é ampla. Eu estou pensando agora en un traballo que se chama Historia de Galiza, que foi que non é historia de Galiza precisamente, é mitoloxía, moitas cousas relativas á cultura galega, mas que estaba dirixida por Otero Pedraio. Está feita nos anos 40, 50, 60, na época franquista. Entón, ese traballo foi inmenso. Foi un traballo de recuperación que, por exemplo, non coñezo que se fixera en Portugal. Mas se estivese feito en Portugal, daría exactamente o mesmo, porque facer unha cousa nun lado da raya é facelo para todo o espazo da antiga Galaesia, porque a mitoloxía é a mesma, a cultura é a mesma. Pode ser que puntualmente algún nome, algún elemento original pudese haber en alguna región concreta, non? Mas basicamente é un traballo xa feito, mas non recoñecido por portugueses, porque tamén esa raya que existiu durante tantos séculos non permitiu esa comunicación que estamos tendo agora grazas a unha Unión Europea que apaga fronteiras. Entón, tamén, outra razón é que a lingua na Galiza vivenciouse sempre como lingua diferente do portugués, cando é un erro absoluto, e na Galiza se escreve dunha forma determinada. Entón, o escreverse dunha forma determinada, o sangue non corre. Existe unha lingua escrita dunha forma determinada e non ven a Portugal para que un portugués posa lela. Entón, un portugués non vai ler unha cousa que ven nun portugués mal escrito ou nunha mescla de castellano e portugués que ás veces ten localismos ou ten regionalismos que o portugués pode ser que non termine de perceber. Mas para iso tamén está a idea de mesmo nos galegos a día de hoxe do reintegrasismo lingüístico, quere ser que é a idea de que temos a mesma lingua e que debemos escrever todos na mesma lingua. Eses puntos de axuda, de coñecimento, de recoñecimento dunha lingua común permitirían facilmente que o que se traballa nun lugar pois poda correr para outro facilmente e se poda visualizar tamén o que antes vimos, unha cultura común. Eu teño, por lo menos a nivel intelectual, teño coñecimento de que en Portugal existe o magusto. Na Galiza o magusto noso eu teño registrado máis do que nada na rexión de Ourense. Existen outras rexións, tamén podese chamar algo parecido, mas non teño coñecimento de que en outras rexións do norte da Galiza pois existira o magusto, non? Eu, como sou de Ourense, eu recoñezo que o magusto é típicamente ourensano, mas non é que sexa típicamente ourensano, é que é típicamente galaico. Evidentemente tamén é céltico en xeral, mas há cousas que se perden nun lugar, non se perden noutro, e a partir daquelas cousas que non se perden nun lugar, pois evitar que se perda por recuperar dese lugar. Ese lugar é talvez o punto de conservar ese elemento cultural ou lingüístico ou mitolóxico, pois a partir dele pois repintar de novo todo o espaço cultural no que andamos, no que vivemos. Muito bem. O que me leva à próxima pergunta: o que fazer para preservar uma cultura que acaba por ser comum dos dois lados dessa fronteira que aparentemente já não existe, mas como eu aqui referi no caso da língua galega, mas reconheço que é o tal erro falar de uma língua galega e de uma língua portuguesa quando acabam por ser basicamente a mesma, não é? Mas no entanto o que nós temos visto nos últimos anos é um ataque quase cerrado por parte de uma mão pesada vinda de Madrid. Não é? Que quer simplesmente eliminar a língua galega claro. Não é? Então o que é que fazer dos dois lados para preservar? Pois, do lado galego levamos traballado moito durante moitos anos. Temos unha historia de galeguismo do século XVIII, prácticamente, non?
Desde o século XVIII temos figuras como o Padre Feixóo, un grande ilustrado, no século XIX persoas importantísimas como Rosalía, Curros, Pondal, que máis que nada eran literatura ou eran cultura literaria, non? Logo temos tamén Manuel Murguía, que era o marido de Rosalía de Castro, tamén un historiador importantísimo, Benito Vichetto, no século XX tamén grandísimas figuras como Risco, como Castelao, como Tero Pedrallo, grandísimas figuras. O problema que tivemos os galegos foi a partir do momento en que o franquismo chegou ao poder e apagou todo o traballo que se levou feito dos anos 30-40 para atrás. Moitos exiliados que morreron no exilio, o propio Castelao morreu no exilio, e cando morreu Franco España recuperou, entre aspas, a democracia, pois concedeuselle unha autonomía política a Galiza, e a Galiza non a soubo aproveitar. Non soubo aproveitar porque o franquismo estaba tan instalado na sociedade que quen terminou chefiando a autonomía foron partidos de vocación madrilena. Entón, a sociedade teve que resistir non desde as institucións, mas desde o que era a mobilización social. Pode ser política, pode ser cultural, pode ser de cualquier tipo. Con moitos erros porque o galeguismo non acertou a hora de implementar partidos políticos ou que non tiveron o suceso que deberían ter. As estrategias foron tamén moitas delas banidas desde Madrid, mas nas últimas épocas o reiterismo recuperou parte desa enerxía. A partir de 2008 hai unha academia que se chama Academia Galega de Lingua Portuguesa, chamada así, denominada así, que levou a cabo un proxecto de tentativa de entrar nas comunidades lusófonas, as asociacións galegas de vinculación lusófona. Iso foi un traballo inmenso feito por as persoas da academia, sobre todo dos seus dirixentes que fixeron un traballo inmenso. Estou me lembrando de Ánxelo Cristóbal, estou me lembrando de Concha Rousía, estou me lembrando do que foi até pouco tempo o presidente Martiño Montero Santalla, o Estravís, xente de moito peso intelectual, de moito peso no mundo lusófono, nomeadamente en Portugal. E ese suceso que pode ter dado esos frutos estáse vendo agora dunha forma un pouco claroscura, un pouco as súas cousas positivas e negativas, porque o goberno galego e o propio goberno español están vendo o perigo que para eles supón ese asunto, xa que a Academia pediu a entrada na comunidade de países de lingua portuguesa e primeiramente foi aceitada por todos os países por unanimidade, e cando foi aceite, dali a 8 horas foi banida inmediatamente que foi aceitada. Non me lembro se foi en Luanda ou en Praia, non me lembro agora, foi no 2010, penso que foi, ou 11, non me lembro, mas foi banida inmediatamente porque supomos maus negras que tentan que a Galiza non consiga facer as cousas como deben facelas, mas iso en Madrid saben que tarde ou cedo íamos entrar. Entón, qual foi a resposta de Madrid? A resposta de Madrid foi que as súas instituições entrasen a facer parte desa PLP. E a día de hoxe acaba de entrar o Consello de Cultura Galega. Hai días que acaba de entrar o Consello de Cultura Galega como primeira asociación galega dentro do mundo lusófono. E é moito curioso, porque é unha asociación cuxos integrantes defenderan toda a súa vida a diferencia lingüística entre galego e portugués. Lutaran mesmo por manifestar e por defender a idea de dúas linguas diferentes. Entón, vamos ver o que dá iso, porque a táboa da xadrez está acima da mesa, e corresponde ao galeguismo saber librarse disto. Nós, por a nosa parte, facemos o que podemos. No mundo portugués eu sei que nesta altura hai persoas individuais que queren recuperar o seu legado do pasado. Por enquanto, eu coñezo persoas individuais, e non unha nin dúas, xa moitas persoas. Podría ser interesante que houvese alguén que tivese vontade de organizar por menos asociacións culturais de ligación coa Galiza, que poden ir neste ámbito de
dentro do campamento. Coñezo tamén o MIL, o Movimento Internacional Lusófono, que sí está en favor da integración da Galiza no mundo lusófono, que temos vínculos con eles, é galeguista. Tamén temos vínculos en outros países da lusofonía, mas era bon que en Portugal a consciencia fose interesante e poderosa en favor da Galiza, como no seu día foi en favor de Timor. Certo. Muito bem. O que me leva à minha última pergunta, que é um bocadinho entramos já aqui mais em termos políticos, que será o seguinte: faria sentido nos nossos dias a existência de um partido pan-galaico, isto é, que unisse os interesses dos movimentos galaicos, tanto na Irlanda como no País de Gales, na Ilha de Man, possivelmente em França, obviamente na Galiza e no norte de Portugal? Bom, falas de movimentos pancélticos. Pancélticos, sim. Bom, a palabra, o de pan, antes do nome, é un poquinho complicado, non? Porque pode ser a memoria de moitas persoas, a mellor sin querelo, pois, ideas pasadas de pouco suceso, de non moito bon recordo, non? Mas si o que se quere preguntar, o que se quere dizer, é movimentos que atinxan ou que abranxan as enerxías de moitos movimentos culturais ou políticos do mundo céltico, pois eu sei que existe algunha. Existe o que se chama Liga Céltica, non? Existe tamén unha Liga Céltica Galaica. E esa Liga Céltica Galaica podía ser un motivo tamén de interese por parte de moitos portugueses, non? Mas iso non tira que haxa tamén con outros países do mundo céltico que houvese ligazóns para apoios políticos, non? Como hai acordos entre outros países de outros ámbitos, non está de máis. Mas eu penso basicamente que no mundo de hoxe os apoios son basicamente do propio povo que necesita sair da catacumba, non? Iso non significa que se partillen espazos, que se partillen ideas, que haxa congresos que unifiquen criterios. Pode ser, é mesmo desexável, non? Mas a día de hoxe sería tocar moitas susceptibilidades, non? Pode ser que moitos galegos ao falaren da Galaesia ou de recuperarla, houvese moitos portugueses que con razón pensasen que podía quebrar Portugal, non teria por qué, non? Porque igualmente o Algarve tamén entra dos nosos intereses, é un país lusófono, é unha rexión lusófona tamén, entón tamén está dentro do noso mundo, non? Na Cataluña teñen un movimento cultural no que visan a unidade do mundo de lingua catalá, os países cataláns que se chaman, a Cataluña, a Valencia, Baleares e mesmo Rosellón, non? Non tiña por que non haber movimentos de unidade que non necesariamente política, porque eu, se digo a miña idea particular, eu penso que as ideas de Estado a día de hoxe, penso que nunha Europa como estamos a día de hoxe está un pouco ultrapasadas. O que penso que debería haber unha soberanía cultural, é unha soberanía interna, porque a idea de Estado, a idea de administración, eu penso que podía ser perfectamente asumível por unha Europa unida, unha boa Europa unida, non unha Europa como a que estivemos vendo os últimos anos, non? Mas si unha Europa dos povos, unha Europa das nações, na que se vese unha Europa de povos confederados, como a día de hoxe é Suíza, a modo micro, a Europa sería unha Suíza a modo macro, non? Onde cada país, cada povo, cada cultura fose soberana e que partillase con outros povos aquilo que partilla, non? Non sería ilóxico pensar que a parte alemá de Bélxica ligase en relacións con Alemanha, ou Austria tamén con Alemanha, ou que a parte onde se fala polaco de Bielorrusia tivese relacións con Polonia, ou que o mundo noruegués e Dinamarca estivesen relacións porque tiñen unha lingua próxima, ou porque mesmo Portugal e Galicia tivesen proxectos comuns, e mesmo as decisións fosen comuns tamén. Mas hai outros elementos a mellor que non necesariamente tienen por ser comuns, porque hai elementos particulares que ten
son propios ao mellor das partes centrais e sudistas de Portugal e non son do norte da Galiza. O mesmo pasaría na España, non é o mesmo un interese político, cultural ou económico de Andalucía que podía ser de Aragón ou de Cantabria, non? Entón, hai cousas que nos unen e cousas que non. Aquilo que nos une podemos estar unidos, aquilo que non nos une podemos cada un ter a nosa particular visón e o noso particular interese, e por acima de todo iso unha macroestrutura que non evitase as liberdades individuais, que fose identificada con Europa unida, ou que fose aquilo que nos impulsionase a nivel exterior, económicamente, unha moeda única ou unha política exterior única que podía ser interesantes, sin tirar tamén unha política exterior particular de cada pobo, porque evidentemente a política exterior dunha Galiza ou de Portugal non tiene nada a ver coa de Cataluña, ou que tiene que ver coa de Italia, non? Mas serían puntos a negociar, non digo Estado central, porque a minha palabra Estado eu non gosto dela, non? Mas sí unha estrutura administrativa o menos pesada posible, e o máis libre para os povos concretos e para os povos naturais, para as etnonações, se poderiam ser chamadas assim. Muito bem. José Manuel, obrigado por este espaço, este bocadinho, que é sempre bom conversar contigo. Obrigado. A ti.